Bueno, boas noites a todos. Vamos. Bueno, vamos a empezar co pleno ordinario do día 29 de xaneiro de 2025. Entonces, empezamos co primeiro punto da orde do día, que a aprobación se procede da acta da sesión anterior, que é a do 23 de decembro de 2014. Alguna cuestión para a acta? Pasamos a votar. Votos a favor? Pois, apróbase por unanimidade. Pasamos ao segundo punto, que é o segundo punto é resolución de alegacións e aprobación definitiva da modificación da relación de postos de traballo do Concello de Vedra, o que normalmente se chama RPT. Pasamos. Ditame da Comisión Informativa de Economía Especial de Contas do día 27 de xaneiro de 2025. O Pleno do Concello, sesión ordinaria celebrado o día 30 de outubro de 2024, aprobou inicialmente a modificación da relación de postos de traballo do Concello de Vedra, que se reflite como anexo de dito acordo. En cumprimento do disposto no artigo 202 da Lei 2/2015 do 29 de abril de Emprego Público de Galicia, someteuse o expediente a información pública por un prazo de 20 días, a efectos de presentación de reclamacións, suxestións ou alegacións, contados dende o día seguinte ao da data da publicación do anuncio no Boletín Oficial da provincia. Así mesmo, o expediente publicouse no portal de transparencia do Concello de Vedra. Durante o período de exposición pública do 7 de novembro ao 4 de decembro, presentáronse dúas alegacións, segundo consta na certificación expedida pola Secretaría do Concello. A vista do informe xurídico e das valoracións dos postos revisados pola empresa de asistencia técnica JL Tudor Consulting SL, que constan no expediente, de acordo co disposto no artigo 64.2 da Lei 597 de 22 de xullo da Administración Local de Galicia, en concordancia co artigo 22.2 da Lei 785 do 2 de abril, reguladora das bases do réximen local, proponse ao Pleno, primeiro, desestimar por falta de legitimación a alegación de Dona María Jesús Rosende Otero, rexistros de entrada 1249 do 15 de novembro, dado que, de acordo co disposto no artigo 4 da Lei 39/2015, do 1 de outubro de procedimento administrativo común das administracións públicas, non se considera interesada. Segundo, aceptar parcialmente a alegación de Dona Carmen Adela Sabio Sanz, rexistro de entrada 1326 do 4 do 12, asimilando o complemento específico do posto de educadora familiar, código 4004, a do posto con código 1002A, técnico local de emprego e servicios, cos modificacións que iso comporta. Terceiro, aprobar definitivamente a relación de postos de traballo do Concello de Vedra, que se achega como anexo. Cuarto, publicar o presente acordo no Boletín Oficial da provincia e na sede electrónica municipal e remitir copia aos órganos competentes da Administración Xeral do Estado e da Comunidade Autónoma de Galicia, conforme disposto no artigo 202.3 da Lei 2/2015 de Emprego Público de Galicia. Quinto, os efectos económicos da modificación da relación de postos de traballo terán lugar dende 1 de xaneiro de 2025, excepto os asociados ao seu grupo dos postos de promoción interna, que terán efectos dende o momento en que os ou as empregados ou empregadas sexan nomeados tras ser superado o proceso de promoción interna correspondente. E sexto, contra o presente acordo que pon fin á vía administrativa, os interesados poderán interpor alternativamente o recurso potestativo de reposición perante o mesmo órgano que o ditou no prazo dun mes, a contar desde un día seguinte ao da súa publicación, de conformidade cos artigos 123 e 124 da Lei 39/2015 do 1 de outubro do procedimento administrativo común das administracións públicas, ou ben, directamente, recurso contencioso administrativo perante o xulgado de contencioso administrativo correspondente, no prazo de 2 meses de conformidade co disposto no artigo 46 da Lei 29 de 1988 do 13 de xullo da xurisdicción contencioso administrativa.
No caso de interpoñerse recurso de reposición, non se poderá interpor recurso contencioso administrativo ata que aquel sexa resolto expresamente ou se produza a súa desestimación presunta. A Comisión de Economía Especial de Contas, coa abstención do BNG, informa favorablemente a citada proposta. Ou a cuestión en relación a isto? Ben, nós finalmente, despois de consultalo, imos a aprobar tamén a proposta de relación. En este caso, bueno, sí que me gustaría puntualizar que estaría ben saber un pouco como foron as alegacións en sí. Sabemos que unha está desestimada e vimos o porqué da desestimación, pero estaría interesante saber cal foi a alegación en sí, e tamén da outra que foi aprobada parcialmente, pero ainda así imos votar a favor. Bueno, en principio, creo que na propia proposta de resolución en relación a que foi estimada parcialmente xa aparece aí exactamente fala aceptar parcialmente a alegación de dona Carmen Adela Sabio Sanz, asimilando como lente específico do posto de educador familiar ao do posto de técnica local de emprego e servicios. E o resto, case mellor que podes ver o expediente un día de acordo. Pois pasamos a votar, votos a favor. Pois apróbase por unanimidade. Pasamos ao terceiro punto, que é aprobación inicial da derogación da ordenanza municipal de servicio de axuda ao fogar do Concello de Vedra e a aprobación da nova ordenanza. Vamos. Ditame da Comisión de Economía Especial de Contas do día 27 de xaneiro de 2025. O Pleno do Concello aprobou no ano 2012 a Ordenanza Municipal do Servicio de Axuda no Fogar, Boletín Oficial da Provincia número 25/2013 do 5 de febreiro, modificada no ano 2014, Boletín 89/2014 do 13 de maio. A Lei 10/2023 do 28 de decembro de Medidas Fiscais e Administrativas da Comunidade Autónoma de Galicia modificou expresamente o Decreto 149/2013 do 5 de setembro, polo que se define a carteira de servicios sociais para a promoción da autonomía persoal e a atención ás persoas en situación de dependencia, e determina o sistema de participación das persoas usuarias no financiamento do seu custo, para adaptar a normativa autonómica ao disposto no Real Decreto 675/2023 do 18 de xullo, polo que se modifica o Real Decreto 1051/2013 do 27 de decembro, que regula as prestacións do sistema para a autonomía e atención á dependencia, establecidas na Lei 39/2006 do 14 de decembro, de promoción da autonomía persoal e atención ás persoas en situación de dependencia, polo que compre actualizar os tramos da capacidade económica, intensidade en horas en función do grau e os copagamentos aplicables a cada grau de discapacidade en función dos novos tramos de capacidade económica. Por outra parte, en canto á modalidade de libre concorrencia, a variación das circunstancias socioeconómicas da área de intervención a que vai dirixir este servicio, así como a considerable incremento do prezo hora, que pasou de 14 euros hora a 25 euros hora, require a actualización das tarifas de copagamento aprobadas no ano 2013, de xeito que se introduzan tramos intermedios a maiores dos contemplados na ordenanza vixente, por considerar que se adaptan en maior medida as capacidades económicas actuais, así como a criterios de xustiza social. Visto que as modificacións necesarias suporían unha reformulación de dito documento ao tempo que é oportuno realizar a actualización da normativa, resulta preciso derrogar a vixente ordenanza municipal do funcionamento do servicio e aprobar unha nova. Visto o informe da Secretaría de Asesoramento Legal Preceptivo, en cumprimento do establecido no artigo 3.3 do Real Decreto 128/2018 do 16 de marzo, polo que se regula o réxime xurídico dos funcionarios de administración local con habilitación de carácter nacional, cumpridos os trámites exixidos na legislación vixente, de conformidade co disposto nos artigos 22.2 e 49 da Lei 785 do 2 de abril, reguladoras das bases do réxime local, proponse ao Pleno. Primeiro,
Aprobar inicialmente a derrogación da Ordenanza Municipal do Servicio de Axuda no Fogar aprobada no ano 2012, Boletín da Provincia número 25/2013 do 5 de febreiro, modificada no ano 2014, Boletín 89/2014 do 13 de maio, e aprobar unha nova ordenanza municipal cuxo texto íntegro se achega como anexo. Segundo, someter o presente acordo a exposición pública coa publicación mediante anuncio no Boletín Oficial da Provincia da Coruña e no tabuleiro de anuncios do Concello por un prazo de 30 días, durante os cales os interesados poderán examinar o expediente e presentar as reclamacións que estimen oportunas. De non presentarse reclamacións ou suxestións no citado prazo, considerarase aprobada definitivamente sen necesidade de acordo expreso polo Pleno. Simultaneamente, o texto íntegro da mesma estará a disposición para a súa consulta na páxina web do Concello e na sede electrónica municipal. Terceiro, publicar o acordo definitivo e o texto íntegro da ordenanza no Boletín Oficial da Provincia sen que entre en vigor ata que se leva a cabo dita publicación, de conformidade co disposto no artigo 70.2 da Lei 785 do 2 de abril, reguladora das bases do réxime local. Por parte da Presidencia das unha explicación dos motivos da aprobación dunha nova ordenanza municipal e fiscal, indicando que se trata dunha proposta técnica do Departamento de Servicios Sociais. A Comisión de Economía Especial de Contas, coas abstencións do BNG e do PSDG-PSOE, informa favorablemente a citada proposta. Bueno, este un punto que está íntimamente ligado co seguinte, que é a aprobación da ordenanza fiscal e a aprobación da nova ordenanza fiscal. O digo porque a argumentación e o debate, se os parece, facemos o conxunto, ainda que depois hai que votar, depois hai que ler tamén, unha vez votado este punto, hai que ler outro, pero, como digo, están íntimamente ligados. Bien, este é unha proposta que ven do Departamento de Servicios Sociales, é unha proposta técnica que, nos explicada e comentada, pois estamos de acordo con ela porque a máis vai a ser, e agora explicaremos, beneficiosa. Por un lado que a ordenanza municipal do Servicio de Axuda ao Fogar do Concello de Vedra, ten que ter esa ordenanza, ese regulamento, non? Sabemos que aquí fundamentalmente hai dúas modalidades, que unha é dependencia e a outra é libre concurrencia, non? Que digamos que é propiamente municipal. E a dependencia, aí, temos a obligación de adaptar a toda a normativa que sale das outras administracións e que nos obligan, evidentemente, a aplicar. Entre elas, o que fai relación aos copagamentos. Hai a Lei 10/2003 e o Decreto 149/2013, son os que establecen eses copagamentos, son os que temos que implantar aquí en relación á dependencia. Con independencia de outras propostas para a mellora na gestión deste servicio establecidas na ordenanza, o que pode chamar máis a atención e é fundamentalmente onde ven a proposta básica do Departamento é na participación das persoas usuarias no financiamento de outros servicios que impliquen o copagamento. Básicamente, a segundo fogar en libre concurrencia. Por qué? Básicamente porque hasta ahora había, sabedes que se establece unha participación no custo, un copagamento que é un porcentaxe, evidentemente, ano a ano, o que paga cada persona vai subindo porque se aplica sobre o precio hora. Quer dizer, se o precio hora é 20 euros e teño que pagar o 10%, pois pago 2 euros por hora. Se o precio é 25 euros, sigo pagando 10%, pero 2,5 euros por hora, non? Por iso, a veces, sube, pero é porque sube a hora. O que é importante é ver a coparticipación, a participación que se aplica según o IPREN ou según o nivel do IPREN desa persona, non? E aquí é onde o servicio, os técnicos do Departamento de Servicios Sociales nos permiten que se producía unha serie de, por un lado, injusticias e, por outro lado, un efecto disuasorio, sobre todo,
nas que as persoas que o copagamento lle levaba a pagar pois 13, 14, 15 ou 16 euros hora. Por que? Porque realmente acudirían fora do circuito para obter o mesmo servicio. Entonces, realmente o que interesa é que esa xente participe dentro do Servicio de Dependencia Municipal, entre outros cousas, para soster o mismo, non? E por iso o que propoñen é, antes había, en relación ao IPREN, solo 8 saltos, de acordo? Falaba inferior ao 80% do IPREN, pois a participación sería 0%, o sea, non pagaría nada. Entre o 80 e o 125% do IPREN, o 10%, entre o 125 e o 150, o 20%, o 30, do 30 pasaban o 50, 50, 65, 70 e 90, non? Só había 8 tramos, 8 saltos, e iso que provocaba, como digo, que xente, a mellor que ahora está pagando un porcentaje máis alto que debía pagar, pois ahora paga un porcentaje máis baixo, e xente que, bueno, tiña unhas rentas, ou tiña unhas rentas un pouco máis altas, non altas a nivel do que podemos entender social, pero si máis altas do que é habitual, pois, como o copagamento lle resultaba moi caro, pois non entraba no servicio. A maiores me explican, e transmito aquí, que no seu momento, cando estableceu estes copagamentos, a imensa maioría da xente estaba pois en pensións que viñan da agraria, etc., entón pensións moi baixiñas, non? Hoxe, moitos están no réxime xeral, e, por tanto, con pensións, bueno, pois por encima de 1.000 euros, 1.000 e pico, 1.100, 1.200, 1.300, co cal, volvemos ao mismo, se o copagamento vai por encima de 13, 14, 15 euros hora, pois a xente non acudiría ao servicio. Por tanto, pasamos de 8 saltos que habían, ou 8 tramos que había naquele momento, propoñen agora 15 tramos, non? 15 tramos, e para que vexades un exemplo práctico, por exemplo, os que estaban hasta ahora entre o 125% e o 150% de IPREN tiñan un copagamento do 20%. Ahora, os que están pois entre 115 e 130 teñen un copagamento do 15% e entre 130 e 150 do 17%. Por tanto, estas persoas van a ter un copagamento inferior do que se viña establecendo, non? Pero, curiosamente, hasta ahora, o que estaba entre un 150 e un 175% do IPREN tiña un copagamento do 30%. Ahora, divídense eso entre un 20, un 25 e un 30% aquel que chega a un 200% de capacidade económica do IPREN. Isto é, volvemos a subir o que é a nivel de capacidade económica para que paguen un menor porcentaxe. De acordo? E máis, antes había entre un 170, o que estaba na capacidade económica entre un 175 e un 200%, xa tiña un copagamento do 50%. O que se propón agora é un copagamento dun 30% a esta xente. O que está entre un 180 e 200%, un 30%. E ese copagamento do 50% non chegaría con varios saltos, 40, 45 e 50%, hasta unha capacidade económica do 250% do IPREN. Isto é, ao final, é un reparto máis social, porque estamos baixando os porcentaxes según ese nivel de renta. Pero se vamos xa analizando nas 18 persoas que ahora están dentro do servicio, resulta que o porcentaxe de copago de 18 persoas actualmente, bueno, con datos de xaneiro, que ao mellor en febrero poden cambiar ou en marzo poden cambiar, de 18 persoas, o copago seguiría igual en 4, en 10 persoas baixaría o porcentaxe de copago, e só en 4 subiría un pouco. De feito, tampouco que en 3 delas pasaría dun 10% a un 12% e unha dun 10% a un 15%, según os datos que me trasladan desde
servizos sociales. Isto é, que de 18 personas, 4 manteñen e 10 baixarían o porcentaje de copago. De acordo? Co cal estamos tamén beneficiando, porque ao subir o precio hora, que estamos en 25 euros, por exemplo, unha persona pois que pagaba a 6,12 a hora, pois co precio da hora antigua, agora só vai a pagar, vai a pagar o 6,24. Por que? Sube un poquinho, pero porque sube o precio da hora moito, pero baixa tamén bastante o porcentaje que ten que pagar. Por iso, estudiado, analizado, entendemos que é unha proposta beneficiosa para os veciños de Vedra, é máis xusta e máis social. Ese é basicamente o cambio. E isto, obviamente, trasladase tamén o que é a ordenanza fiscal. Por iso, solicitamos o voto favorable a esta proposta, que, como eu digo, que nin lle puxemos unha coma. É dicir, non la explicaron, entendemos que é razonable, boa, e así a trasladamos ao pleno. Vale, nós entendemos a necesidade da modificación dunha ordenanza que leva vixente desde o 2012. Obviamente está obsoleta, xa que se aprobaron bastantes leis con respecto a ela, pero quizáis tamén porque non vimos todos os datos económicos que poida ter o equipo de goberno, o equipo redactor, non chegamos a entender de toda a modificación de tramos e, ademais, o outro día empezou a dicir datos de este vai baixar 4 euros, outro vai subir 5, non sei, non entendimos. Eu creo que isto estaría bastante mellor se trouxera consigo un informe do que podería pasar nos meses, un informe real, que non veña con datos de persoa, obviamente, porque pola lei de protección de datos non se pode tratar con estes datos, pero si un informe real. Entón, como non temos todos os datos, non acabamos de entender si estes tramos medios van facer que o servizo sea máis eficiente ou si seguirá pasando o que pasa actualmente, que é que os tramos máis altos non se acollen ao servizo porque lles resulta máis fácil ter axuda privada. Entendemos que non estamos agora mesmo en disposición de aprobala, entón ímonos abster. O noso grupo tamén se vai abster. Igual que decía Yoli, sí que votamos en falta unhas porcentaxes máis ou menos exactas de tal como se está dando o servicio, pois o 20% dos usuarios vai a subir o servicio, o 10% vai a baixar, máis ou menos unha equiparación. Que sí que entendemos que é unha lei que hai que, unha ordenanza que hai que modificar e que hai que poñer o día tal como está o prezo da hora. Bueno, pois pasamos a votar. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Pois apróbase con 8 votos a favor do PP e 5 abstencións, 3 do BNG e 2 do PSDG-PSOE. Pasamos ao cuarto punto, que é a aprobación inicial da derogación da ordenanza fiscal reguladora da taxa pola prestación dos servicios no fogar e a aprobación da nova ordenanza. Como digo, ven sendo o mesmo punto, só que unha é ordenanza e outra ordenanza fiscal. Ditame da Comisión de Economía Especial de Contas do día 27 de xaneiro de 2025. O Pleno do Concello, sesión ordinaria celebrado o 21 de novembro de 2012, aprobou a ordenanza fiscal número 17, reguladora da taxa pola prestación do servicio de axuda no fogar, Boletín Oficial da Provincia 84-13 do 3 de maio e Boletín número 89-14 do 13 de maio. Tendo en conta que a vista da normativa actual e a variación das circunstancias socioeconómicas da área de intervención a que vai dirixido o servizo, se elaborou unha nova ordenanza municipal que regula a prestación do servizo, incluindo na mesma normativa para determinar a capacidade económica do sistema de atención ás persoas usuarias da dependencia, así como a das persoas usuarias de outros servicios que impliquen copagamento e a participación destas persoas usuarias no financiamento do servizo. Visto que as modificacións necesarias para adaptar a ordenanza fiscal reguladora da taxa pola prestación do servicio á nova normativa de funcionamento
suporía unha reformulación completa do texto da mesma, resulta preciso derrogar a vixente ordenanza fiscal e aprobar unha nova ordenanza que remita parte do seu clausurado á ordenanza reguladora do servizo. Visto o informe de Secretaría de Asesoramento Legal Preceptivo en cumprimento do establecido no artigo 3.3 do Real Decreto 128/18 do 16 de marzo, polo que se regula o réxime xurídico dos funcionarios de administración local con habilitación de carácter nacional, á vista da documentación que obra no expediente e unha vez cumpridos os trámites exixidos na legislación vixente, de conformidade co disposto no artigo 22.2 da Lei 785 do 2 de abril, reguladora das bases do réxime local, proponse ao Pleno. Primeiro, aprobar inicialmente a derrogación da ordenanza fiscal reguladora da taxa pola prestación do servicio de axuda no fogar aprobada polo Pleno da Corporación en sesión celebrada o 21 de novembro de 2012, boletín número 84-13 do 3 de maio e boletín 89-14 do 13 de maio. Segundo, aprobar inicialmente a nova ordenanza fiscal reguladora da taxa pola prestación do servicio de axuda no fogar, cuxo texto se chega como anexo. Terceiro, someter dito acordo a exposición pública mediante anuncio no boletín oficial da provincia por 30 días hábiles, durante os calos os interesados poderán examinar o expediente e presentar as reclamacións que estimen oportunas. O texto íntegro da nova ordenanza, aprobada con carácter provisional, estará a disposición para a súa consulta na página web municipal e na sede electrónica municipal. Finalizado o período de exposición pública, adotarase o acordo definitivo que proceda, resolvendo as reclamacións que se tiveran presentado e aprobando a súa redacción definitiva que se refire ao acordo provisional. No caso de non ter presentado reclamacións, entenderase definitivamente adoptado o acordo ata entón provisional sen necesidade de acordo plenario. Cuarto, publicar o acordo definitivo do texto íntegro da ordenanza fiscal no boletín oficial da provincia, sen que entre en vigor ata que se leva a cabo a dita publicación, de conformidade co disposto no artigo 17.4 do Real Decreto Legislativo 2/2004 do 5 de marzo, polo que se aproba o texto refundido da Lei Reguladora das Facendas Locais, permanecendo en vigor ata a súa modificación ou derrogación expresa. A Comisión Informativa de Economía Especial de Contas, coas abstencións do BNG e do PSDG-PSOE, informa favorablemente a citada proposta. Ten algunha cuestión? Pasamos a votar. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Pois aprobase con 8 votos a favor do PP e 5 abstencións, 3 do BNG e 2 do PSDG-PSOE. Pasamos ao quinto punto, que é acordo se procede no Plan Provincial de Cooperación ás obras e servicios de competencia municipal post-plus 2025, Plan Único de Concellos. Ditame da Comisión Informativa de Urbanismo e Plans do día 27 de xaneiro de 2025. A vista das bases reguladoras do Plan de Cooperación ás obras e servizos de competencia municipal, Plan Único de Concellos pós-máis 2025, aprobadas polo Pleno da Diputación en sesión de data 29 de novembro de 2004, boletín número 233 do 3 de decembro. A Presidencia dá unha explicación do contido da seguinte proposta que se somete a ditame da Comisión Informativa. Primeiro, participar no Plan Provincial de Cooperación ás obras e servicios de competencia municipal, Plan Único de Concellos pós-máis 2025 da Diputación Provincial da Coruña, cuxas bases se coñecen e aceptan na súa totalidade, e solicitar a aplicación da achega e o préstamo provincial asignados aos obxectos que se indican a continuación, separando os que se financian con cargo á achega provincial 2025 e con cargo á achega provincial 2024. Financiamento de gastos correntes que se devengan no exercicio 2025. Achega provincial 2025 aplicada ao financiamento de gastos correntes 280.015,13 euros. Achega provincial 2024 aplicable ao financiamento de gastos correntes 113.966,20. Total gasto corrente 393.981,33 euros. Financiamento dos investimentos. Achega provincial 2024. Proxecto de reforma de camiños en Sales, Sarandón, Vilanova e aparcadoiro en Ponteulla. Aportación da Deputación 157.813,18. Aportación do Concello 0. Orzamento total 157.813,18.
complementario. Aprobar os proxectos das obras cos pregos e os pregos das administracións que se relacionan nestas táboas. Resumo. Gastos correntes, achega 2025, 280.015,13. Achega 2024, 113.966,20. Investimentos, achega 2025, 0. Achega 2024, 157.813,19. Total, achega 2025, 280.015,13. Achega 2024, 271.779,39. Total, 551.794,52. Segundo, aprobar o plan complementario do ano 2025 no que se inclúen os investimentos financieramente sostibles que a continuación se indican e aprobar os correspondentes proxectos ou prego de prescripcións técnicas. Reforma de camiños en Illobres, San Miguel e San Mamede. Orzamento de contrata 141.881,21. IBE soportado deducible 0. Orzamento subvencionable 141.881,21. Ampliación da rede de saneamento en Paradela San Xián de Sales 83.102,10. IBE soportado deducible 0. Total 83.102,10. Totais complementario, orzamento de contrata 224.983,31 euros. Terceiro, declarar que o Concello ten a disponibilidade dos terreos, augas e servidumes para a execución dos investimentos e que ten resolto todo relacionado coas concesións e autorizacións administrativas que legalmente sexan necesarias. Cuarto, comprometerse o Concello a incluir no orzamento municipal os fondos necesarios para facer fronte á achega municipal dos investimentos incluídos no POS máis 2025 base, se houbera. Quinto, solicitar da Deputación Provincial de Coruña a delegación neste Concello da contratación e execución das obras ou subministracións incluídas no plan, que se entenderá aceptada coa participación do Concello no plan. Sexto, declarar que o Concello non solicitou nin percibiu ningunha subvención de outras administracións públicas para o financiamento das distintas actuacións incluídas neste plan, e no caso de que existen axudas ou subvencións concorrentes de outras administracións, achégase o detalle de cada unha delas, acreditándose que a súa suma total non supera o 100% do seu importe. Sétimo, autorizas a Deputación Provincial da Coruña a ter as certificacións da Axencia Estatal de Administración Tributaria e da Tesorería da Seguridade Social, nas que se acredite que o Concello está ao corrente nas súas obrigas tributarias e coa Seguridade Social. Oitava, facultar expresamente a Alcaldía para todo relacionado coa tramitación e xestión do presente acordo e o correspondente expediente. A Comisión Informativa de Urbanismo e Plans, coas excepcións do BNG e do PSDG-PSOE, informa favorablemente a citada proposta. Bueno, como todos os anos, é o plan POS, o principal da Diputación, que é xunto máis o complementario, que aquí aprobamos tamén, de complementario, como tampouco se sabe a cifra final, tamén nos permite, en un momento dado, si se quixera variar, ben porque hai máis financiamento, ben porque decidimos cambiar a proposta de obras, a normativa non o permite facer. Pero, tamén nos obligan agora xa a determinar que queremos facer no post-complementario. Como vedes, son as cifras que son, ou calculamos que van a ser similares, non só similares, son incluso máis que o ano pasado. Hai unha gran cantidad que se destina a gasto corrente porque, como todos os concellos, o mantemento dos servicios cada vez é máis complexo. En este caso, ahora mismo, xa unha cifra neste post principal superior a 550.000, casi 552.000 euros, e calculamos que vamos estar por encima de 200 e pico mil euros no complementario. Por iso vos digo que son cifras que non só igualan, sino que probablemente se incrementen en relación a do ano pasado. Bien, en gastos, a vistes, vai cerca de 400.000 euros, 397.000 euros, e en canto a propostas de obras, como ben dixemos, hai que invertir nestes anos na reparación e mantemento das pistas. Unha decisión do equipo do goberno, os riegos facelos con os equipos, e, a partir de agora,
o que aprobemos en estes plans ou en outros que podan vir da Xunta, pois serán aglomerados. Aglomerados porque pensando naquelas pistas que soportan máis tráfico ou aquelas pistas que son transversales dentro das parroquias, incluso con unha idea de que co tempo, gobernemos nós ou gobernen outras persoas, bueno, pois que todas as viviendas poidan estén a non máis de 500 metros de unha pista aglomerada en quente para entendernos. As propostas que aquí se fan, agora neste post principal de completar a que vai en San Pies da Ferreira hacia el Estedo, que se fixo un pedazo hora e hora de completala hasta a pista que depois vai hacia o Terrón e hacia o centro de San Fins. Logo, en San Pedro de Serandón, a que vai ser desde a carretera Xunta hacia Cubelas, en Vilanova, a que vai hacia Merín, desde a Gallosa, que despois habrá que continuar unha hacia baixo, hacia Samé e outra, hasta o final, hasta o centro de Merín, hasta o campo da festa. Claro, estamos falando de tramos, non son completas. Pero, bueno, intentamos facer o máximo posible. E logo, ahora mesmo, tamén se meteu aquí o que aparece como aparcamento de Ponteulla, que realmente é unha pista que está ali mesmo no centro, na calle, ao lado do campo da festa, que ahora mesmo está en terra, que sempre que se producen choivas hai arrastres, pero que, falando cos veciños, tamén se considerou que era bo aglomerala e no seu máximo ancho, porque tamén vamos a conseguir máis aparcamento e aquela idea que se había plantexado no seu momento de dotar naquele sitio tamén dunha zona para as caravanas. Entón, creo que é unha obra, xa digo, reclamada tamén insistentemente cos veciños. Estas pistas en concreto, e as que falamos agora, son pistas que xa as distintas asociacións de veciños ou os veciños ou os grupos municipales xa teñen reclamado en máis ocasións. Pois no complementario, pois a que vai polo centro de Llobre, desde o Terrón, e vai baixando todo hacia a Iglesia, ben hacia Oza, ou despois subir outra vez hacia a carretera de San Xulián, tamén un pedazo importante, un tramo importante. Despois, dous pedazos pequenos que, bueno, non tan pequenos, un que une o Castro con Santa Cruz, que tamén ten moito tráfico e tamén se está estropeando bastante, e o que une a carretera Xunta co campo de festa de San Miguel. Eu creo que son propostas que, de unha ou outra maneira, que todos debíamos estar de acordo. De logo, os veciños creo que o están. Aquí fan falta moitas máis, hai que completar estas, hai que acabar estas, pero, bueno, por algún punto había que empezar. E logo tamén o complementario, porque non queremos olvidar, ainda que obras de aguas, e farémolas bastantes as nosas brigadas, pero no alcantarillado o que falamos foi de ir completando onde hai depuradoras. En este caso, hai un tramo en Paradela, en San Xulián, que non necesita máis un bombeo ni nada, e o pedazo que metemos aquí. Vedra estamos planteando a mellor cun proxecto bastante máis grande, gran parte de Vedra, pero, bueno, eso habrá momentos para falarlo. Bueno, solicitamos o voto favorable ao resto dos grupos. Bueno, pois vamos a decirvos o mesmo que vos decimos dende fai 10 anos. Non dubidamos de que esas pistas son necesiten repararse, pero seguimos co mesmo problema, é dicir, de feito aprobachedes un plan director e logo vos quedachedes sin cartos, tivechedes que renunciar a él, non sei se incluso houve pagos para ese plan director. É dicir, planificar centos de miles de euros anualmente por cuestións subxectivas, sin unha planificación, sin unha revisión das densidades de tráfico, sin nada, absolutamente, es que nos parece, nos non queremos participar desto. Vostedes mesmos teñen problemas nas xuntas de goberno para decidir que reparan e que non reparan. Teñen o Concello feito un Cristo e entonces incluso vostedes mesmos entre vostedes mesmos.
Ao final, o que acontece é que termina reparándose dependendo de si en aquela parroquia hai máis ou menos afinidade, ou se hai un amigo máis ou menos, ou como fora, porque como non hai ningún tipo de planificación, por moito que te empeñes en facelo de outra maneira, termina sendo así. Non hai nada de planificación, non hai nada obxectivo, non hai densidades de tráfico, non hai nada que facer. E volvemos co mesmo ano tras ano. Pois non, o Bloque non participa disto, non? Para acabar, medo me dá o superproxecto que ides facer para Vedra, porque a mini depuradora de Vedra non dá para todo Vedra. Recordade o cálculo que vos din. 2.000 habitantes equivalentes solamente para esa depuradora. Esa depuradora non chega nin a 500, tal como está feita. A ver o que facedes con eso. Nos consideramos que esas obras son moi importantes, que é necesario facelas, pero sí que botamos en falta un proxecto con uns obxectivos claros. Entendo que son fundamentadas pois, en peticións de asociacións de veciños, en peticións de veciños, pero por que ser así e outras non? Cal é a prioridade principal? Consideramos que chamémoslle plan director, chamémoslle o que queiramos, pero que temos que ter un documento obxectivo con uns obxectivos moi claros de por que en esta parroquia, por que en esta pista, por que por que? Porque unhas poucas neste pos, outras poucas con outras subvencións, outras poucas por cos servicios do Concello, que sí, pero que é necesario facelo con unha organización máis precisa. Ben, pasamos a votar. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Bueno, pois apróbase con 8 votos do PP, 2 abstencións do PSE e PSOE e 3 votos en contra do BNG. Pasamos ao sexto punto, que é contestacións ás preguntas formuladas en plenos anteriores. Ben, había, Yolanda, hai unha primeira que preguntase en canto ao local de San Mede, que os vecinos da parroquia tamén queren utilizar a parte de baixo. Bueno, creo que xa están utilizando e evidentemente para uso parroquial, para outras parroquias tamén, pero fundamentalmente para o uso dos veciños dali de San Mede. Respecto, preguntabas a segunda, respecto a como estase, pregunta cando se van por os composteiros nos núcleos urbanos e empresas e como vai ser a recollida deses residuos orgánicos. Bueno, como xa dixemos no seu momento, que a progresiva implantación dos composteiros, onde queremos chegar ese 90%, sí que é certo que hai un porcentaxe, ben, ese edificios urbanos, pisos que non poden, non teñen capacidade de compostar, ou presumiblemente grandes generadores, entre comillas, porque hai empresas que xa teñen que tratar eles o xeo orgánico, pero, por exemplo, pois un establecimento de hostelería, un bar, etc., bueno, pois aí é onde no seu momento repartimos eses contenedores marróns, pero todavía non están en funcionamento. Por que? A idea é poder poñeros en funcionamento ao longo deste ano, pero estamos esperando unha cuestión, que a normativa nos permita tratar eso a través do agrocompostaxe. Isto é, en vez de leválos á planta de tratamento en Silleda, co cal tamén tes un camión, trasladalo, kilómetros, tampouco que estés construindo todo o medio ambiente. Si damos tratado eso, recollido e tratado a través de agrocompostaxe en Vedra, pois aforraríamos moitos costos, seríamos máis sostibles e, dende logo, contribuiríamos mellor a mellora do clima. Por tanto, ese é o que estamos pendientes, non podemos esperar eternamente, pero... Temos algún plan de agrocompostaxe? Non, é que todavía normativamente non está habilitado. Quer dizer, non é algo que xa tuvemos unha reunión con Medio Ambiente, xa lle plantexamos a proposta e estamos un pouco pendiente
de que poder facer ese tratamento da agrocompostase e non ter que trasladar eso, que tampouco sean grandes cantidades, pues, tampouco estamos falando de grandísimos produtores, a Silleda, non? Esa é un pouco a perspectiva e a idea que temos. A terceira pregunta era se xa está asinado o convenio para o arranxo do centro de saúde. Bueno, creo que esta semana unha nova, quizá máis importante, non? Porque o propio Consello da Xunta aprobou este lunes, no Consello deste lunes, pois a cometer esa reforma que xa vistes que está valorada en uns 540.000 euros, que é unha reforma importante. Temos xa tamén xuntanza co xerente da área sanitaria. Agora, claro, está pendiente o proxecto de execución, adxudicación e execución. É certo que ven no convenio que hai que executalo en este ano, pero tamén eles advertiron que por moi rápido que vayamos e moi ben que fagamos vai ser moi difícil acabar neste ano, que probablemente se prorrogue, entre outras cosas, porque un dos temas que hai que tamén falar é como se vai prestar a asistencia sanitaria. De acordo, que esa é unha dificultad añadida. Entonces, pero bueno, o máis importante xa está que está aprobado polo Consello da Xunta. Cuarta pregunta, falabas cal é o custo da iluminación de Nadal. Imagino a iluminación que, bueno, pois iba incluído, foron 7.241,85 euros, 7.242 euros, vale. E despois planteabas outro dos grandes problemas do Concello de Vedra, a vivenda. Na anterior legislatura houveron unhas reunións onde falaban de algunhas solucións, solicita que se retomen esas reunións para revisar as posibles solucións ante o tema da vivenda. Bueno, creo que é unha boa idea e creo que vamos, temos que retomar efectivamente esas reunións para falar ese tema. De acordo, e así o faremos. Facías unha pregunta que solicitabas unha explicación sobre o pagamento dun proceso de indemnización a Rosario Cánico Bacastro por un despido improcedente en cumprimento dunha sentencia do xulgado número 1 de Santiago. Bueno, aquí con data de 31 de decembro de 2023, esa é a data que tiña de remate o último contrato que se había asignado con esta persona, con esta traballadora. Esta persona estaba facendo a labor de técnico de turismo, que só está financiado, pois, 4 ou 5 meses, como moito, creo que ahora xa 4, creo, pola Diputación da Coruña. Obviamente, o Concello de Vedra non pode ter un técnico de turismo todo o ano, é inviable económicamente cando a Diputación, neste caso, só subvenciona, pois, repito, 4 meses ou 5 meses, creo que 4. Así o comunicamos, e así falamos con ela, e así tamén se comunicou formalmente, en tempo e forma, a terminación do contrato. Bueno, a persona non estaba de acordo, acude aos tribunais, e ao final xulgado, o 31 de outubro deste ano pasado, 2024, dice unha sentencia por despido improcedente onde o Concello opta por indemnizar, non ten máis cuestión. Esta muller traballou solamente 4 meses para o Concello? Non, estaba traballando todo o ano. Traballou todo o ano. Cantos anos? Ahora non me acordo. Non moitos, pero non me acordo. 3. Sí, 3 anos é pouco, non? Non sei, habría que miralo, pero entre 2 e 3 anos. Bien. E Begoña preguntaba se hai plazas vacantes neste momento na Escola Infantil Municipal. Vacantes efectivas hai unha na aula mixta de 1 a 3. Vacantes efectivas. Hai unha na aula mixta de 1 a 3. Que quere dicir isto? Que realmente hai 3 libres, pero que están reservadas por, digamos, probablemente, por según me informaron, hai un par de rapaces que van a ter unha declaración de incapacidade, e, por tanto, ocupan unha doble plaza. Por tanto, efectivas hai unha. Na aula mixta de 1 a 3. Depois me comentan que o que si hai, non hai moito, pero na aula de 1 a 2 podría haber unha plaza só de mañán. Na aula de bebés está completa, pero
podría haber pola tarde, a mellor, unha plaza. E probablemente na aula de 2 a 3, por cuestións que sabes lleas ao Concello, ao mellor hai unha vacante, pero todavía non se sabe. En resumidas contas, plazas efectivas ahora mismo, hai na aula mixta de 1 a 3 unha plaza sola, como plaza efectiva. E agora pasamos ao último punto, que é rogos e preguntas. Vale, teño unhas cantas, algunha derivada xa desta última cuestión. Volvemos, bueno, xa non sei, máis que unha pregunta é unha afirmación, volvemos ao problema que tivemos o ano pasado. Outra vez vai haber rapaces que vayan quedar fora da escola infantil, porque se xa en xaneiro non hai prácticamente prazas, todos os rapaces que naceran nos últimos meses ou que nazan este xaneiro, cando queiran acceder á praza en abril, maio, xa non a van ter e volvamos a ter os mesmos problemas que xa tivemos o ano pasado con estes 6-7 rapaces. Bueno, isto teríamos que facer unha revisión pero profunda deste problema. Despois, en canto ao compostaxe, o que me sorprende é que aparezca agora unha nova fórmula que ainda non se sabe, porque eu coñezo varios concellos e tiven varias charlas escoitando varios concellos que xa fai 5, 6, 7 anos que fan cousas semellantes. Entón, quizás xa que facer un pouco de prospección aí polos concellos de Galicia para ver que están facendo outros e nada, seguir a estela, non tampouco tomar aquí medidas moi extraordinarias. Despois, teño unha pregunta, entón, cando se vai a facer a licitación nova do SAF? Creo que xa lle toca. A última é máis ben unha consulta e de paso unha queixa que teñen os veciños que me fixeron chegar hoxe mesmo ainda, que me indican que se están modificando liñas de autobuses e que, claro, para que as liñas novas que lle dinllas os horarios, non liñas, perdón, horarios das liñas. Entón, que os horarios novos que llos din os propios conductores dos autobuses. Claro, que non están moi de acordo con estes cambios e por qué? Sobre todo, por que se están facendo estes cambios agora nestes horarios? E incluso algún veciño lle falaron da posibilidade de autobuses á demanda e sei, ou eso me comentan, que algún ten chamado incluso ao Concello para saber horarios de autobuses. Entón, quería saber un pouco se fai non moito tempo que se actualizaron os horarios os novos horarios das liñas de autobuses, por que tanto cambio agora? E nada máis. Unha das preguntas xa fixo Joli, que en que proceso está a licitación do SAF, derivado do tema das prazas da gardería, máis que unha pregunta, é un rogo. Hai que buscarlle unha solución. Non sei se máis bonita, se máis fea, se que nos convenza a todos ou a algúns, pero temos moito curso por diante, a setembro do ano que ven, nenos que naceran fai 3 meses neste momento xa non teñen praza, porque na dos bebés non hai, podería quedar aí unha de tarde, que non nos soluciona moita cousa, e dos que nazcan daqui para diante, que teñan moito cariño aos abuelos, porque senón... Entonces, igual que nos aliamos noutras cousas con o noso veciño de Boqueixón, igual si os nenos de Boqueixón poden vir á gardería de Vedra, igual algúns de Vedra que se quede mellor a de Boqueixón, igual temos que negociar co señor alcalde de Boqueixón para que os admita, porque este ano sí que non nos admitir. Moi ben, bueno, pois boas noites a todos. Non sei se a persona que ten algún rogo pregunta. Nada, perfecto, veña.